Mersi. Ben, boas noites. Comezamos esta sesión de carácter extraordinario que ten como único punto na orden do día unha proposta da alcaldía para dar resposta ao recurso de impugnación presentado polo concelleiro don Manuel María Guillán. Ten a palabra a portavoz, señor Charo Varela. Boas noites a todos e a todas. Bueno, si, do que se trata é da proposta que di como sigue. Primeiro, estimar parcialmente o recurso de reposición con número de expediente 3154/2020 contra o acordo plenario de data 13 de outubro de 2020 relativo á urxencia da sesión no relativo á inexistencia de urxencia nos asuntos incluídos na orde do día do citado pleno, declarando a nulidade e, en consecuencia, deixando sen efecto o acordo primeiro da orde, denominado aprobación, no seu caso, da urxencia da sesión, así como o resto dos acordos adoptados na sesión. Segundo, comunicar o presente acordo aos interesados, facendo indicación dos recursos admisibles contra o mesmo. Bueno, este, como sabemos, é un recurso que presenta o Partido Popular contra un pleno que se levou a cabo o 13 de outubro de 2020, en concreto, pois, é un recurso amplo donde fala tanto de a urxencia como a limitación do dereito, non, ao debate e á participación. Esto, ante o recurso, o secretario municipal estima, pois, fai un informe correspondente e nese informe, pois, estima parcialmente, pois, ese recurso no que se refire á urxencia, que non ao que se refire ao debate, que se considera por parte dese informe que houbo debate e houbo, pois, pleno dereito de participación, como así se demostrou. É extraño que por parte do Partido Popular, pois, se decidira, pois, presentar un recurso sobre a urxencia dun pleno. Son moitos plenos os que se fan urxentes ao longo desta legislatura e de todas as anteriores, non supuxo un problema. Neste caso había un festivo no medio, ao mellor eso foi o que dou lugar un pouco pois, a adialo un día antes, non? Porque se non tivera sido festivo se cumpliría exactamente o número de días. En todo caso, o que queda constancia nese informe é que en ningún momento hubo ningún problema tanto para a participación como o debate por parte dos concelleiros e concelleiras do Partido Popular, nin de ningún por parte deste goberno, non? Para nós é inexplicable, ao mellor pois, hai un obxectivo claro, que creo que é o Partido Popular o que ten que decidir. Evidentemente, isto trae ademais outras consecuencias, son moitos puntos os que se debatiron nese pleno, algúns moi importantes, todos moi importantes, especialmente aqueles que teñen que ver con servicios sociais, que logo pois, a concelleira do BNG pois seguro, estuvo moi segura, vai falar sobre ese tema, e que isto vai a ser un problema no que o Partido Popular vai poñer ao goberno pois sin moito fundamento. Evidentemente podíamos votar en contra, pero nós, como vimos facendo ata agora, no que neste caso, na parte do goberno que represento, sempre temos en conta os informes de secretaría. Consideramos que o secretario do Concello pois, estima que hai que aceptar parte dese recurso e por eso traemos esta proposta. Evidentemente, non estamos en total acordo, non? Polo tanto, nós o que vamos a facer é absternos ante esta situación. Ten a palabra o concelleiro do Partido Socialista. Ben, boas noites. Bueno, eu quixera preguntarlle ao Partido Popular que nos dixera cal é o motivo real de querer que se anulen os acordos dese pleno celebrado o 13 de outubro. Que se pretende conseguir con retrasar as cousas, sabendo que así únicamente se perxudica aos veciños e veciñas, sabendo que todos eses puntos se aprobarán no seguinte pleno que fagamos, que se convoque. Se o PP o que quere é plantexar ideas e outra argumentación diferente ou facer novas propostas, fágano, porque así o único que se consegue é obstaculizar a política municipal. E en este caso, máis que a política municipal, os intereses dos veciños e veciñas. A nós nos parece un acto de irresponsabilidade para o pobo, cara ao pobo. E sobre todo cara a servicios sociais, donde logo a concelleira de Servicios Sociais se estenderá, onde a situación que se está vivindo aí, que todos sabemos que é máis que nunca necesario ahora mismo que se funcione ao 100%. Todos sabemos como funciona a burocracia e aínda por encima, ahora nos vemos con obstáculos por parte do recurso do Partido Popular. Con que obxectivo? Eu quixera saber cal é o obxectivo real, porque o único que fai é votar en contra dos nosos veciños e veciñas. Por iso, quixera saber o motivo real. Eu creo que quedades fatal, porque a verdad non é votar contra este goberno, é votar contra o pobo. Non é votar contra que o goberno fai as cousas ben ou fai as cousas mal. Creo que estamos ante un capricho para botar abaixo eses acordos. <laughs> Máis ben, me parece unha forma de actuar partidista, cando realmente aquí o que se pretende é arranxar os problemas dos veciños e veciñas. Ten a palabra a portavoz do BNG. Bueno, eu, en primeiro lugar, quería manifestarlle aos veciños e veciñas da Pobra do Caramiñal que aquí non vamos a debatir sobre unha legalidade e unha ilegalidade. Non, aquí non se vai a debatir sobre isto, porque está claro que tanto ese pleno como isto é totalmente legal. Aquí se vai a debatir como se o pleno tiña que terse celebrado o 13 de outubro ou si se tiña que ter celebrado o 15 de outubro. Ou sexa, si se tiña que ser convocado como pleno extraordinario ou como pleno extraordinario urxente. Eu, na comisión informativa, pois xa, por non pararme moito nos puntos legais, do que son tanto o recurso do Partido Popular como as alegacións do Goberno como informe do secretario, eu quixen, cando menos, que o Partido Popular, e así llo manifestei, que me dixera o porqué deste recurso. E o Partido Popular me contestou que consideraba que non era urxente, que o pleno aquel non era urxente. Naquel pleno, eu penso que ao longo de todo o debate do pleno e de todo o transcurso do pleno, por parte de todos os concelleiros deste goberno e en todos os puntos que se debatían, se manifestou a urxencia de cada punto e de por qué se levaba a pleno nese momento. E eu vou falar concretamente do punto que eu defendín naquel momento, que para min non é que a día de hoxe siga considerando que era urxente, non, a día de hoxe considero que é urxentísimo, que era o traslado naquel momento que se aprobaba, era a solicitude dun creto para facer unhas obras porque é necesario trasladar servizos sociais do edificio do CAF. E daba unha serie de argumentos, tanto como era o incremento dos usuarios, que se iba a reestruturar todo e incluso a situación de COVID, de pandemia que seguimos vivindo, que xa me dirán si non é urxente, donde para as persoas e veciños a título individual un día pode ser moito. E pode ser moito un día en usuarios como, por exemplo, rapaces adolescentes con diversidade funcional que non poden ir por protocolo e como ten que ser neste momento ao CAF porque está alí servizos sociais. Moitas veces o PP nos ten dito a este goberno que non era áxil, que non era eficaz, e por unha vez que demostra non ser áxil, senón máis que áxil, levando xa un trámite administrativo que, como vostedes saben, leva exposición pública. Sinto si canso algunhas concelleiras, pero eu penso que é de vital importancia explicar a urxencia e no momento no que estamos, que é a irresponsabilidade do Partido Popular frente á responsabilidade do Goberno. Como viña dicindo, naquel momento se traía o crédito para ir axilizando porque se estaban valorando locais, etcétera, etcétera. A día de hoxe, en que situación estamos? A día de hoxe estamos na situación de que xa hai un contrato asignado para un novo local, xa está adxudicado a unha empresa, incluso cunha das condicións era que o 27 de xaneiro podía entrar os traballadores de servicios sociais e usuarios no local de servicios sociais e os usuarios do CAF no CAF, e estaban moi adiantados os trámites. Que supón este recurso? Supón que todo decae. Supón que todo decae. Co cal, a min me parece, como concelleira dos servicios sociais, ante a responsabilidade que asumo no meu cargo, me parece unha irresponsabilidade. E aparte, me parece irresponsabilidade porque que sala adiante a proposta que se aprobe parte do recurso do Partido Popular non conduce a nada. Non conduce a nada. Porque os veciños teñen que saber que os acordos que foron aprobados tamén polo Partido Popular, a incoherencia de querer revogar un pleno donde eles tamén votaron a favor de acordos, que eso é un sinsentido, non conduce a ningún lado, porque dentro dunha semana se poden aprobar os mesmos acordos. Pero que é o que non se vai a levar adiante? Que o 27 de xaneiro estén servizos sociais no local que neste momento está alugado. Porque vostedes saben que todo leva unha tramitación. Pois para min, eso é un dos motivos que neste momento non facían que ese pleno fora urxente, senón que fora urxentísimo. Podemos afondar en máis termos do propio recurso, do informe incluso do secretario, que desestima parte do seu recurso donde non argumentan nin tan siquera por que non consideran que é urxente. E que vostedes non din por que non consideran que é urxente. Un recurso que adoece de defecto de forma e, bueno, infinidade de cousas. Polo tanto, para min, é unha irresponsabilidade, é un capricho, porque non conduce a ningún lado e simplemente, ao mellor en un momento que tanto precisan os nosos veciños que sexamos rápidos, eficaces, pragmáticos, neste momento o Partido Popular toma o camiño contrario. Ten a palabra o Partido Popular. Bien, buenas noches. Non sei por onde empezar, pero bueno, mire, primero, nosotros presentamos un recurso en contra de su criterio. Nosotros sí que creemos que hay que cumplir la legalidad. Usted no le da importancia y nosotros la damos. Y lo que establecemos es un recurso cumpliendo con la normativa en el plazo que estima la normativa, una potestad que nos otorga la ley para reclamar algo que creemos que no está bien hecho. Que pedimos explicaciones en ese pleno de la urgencia y las explicaciones que nos dieron fue, para nosotros es urgente. La ley establece, a nuestro criterio, y así lo establecimos en nuestro recurso, que la urgencia tiene que estar fundamentada. No puede ser una causa o una causa subjetiva, sino que tiene que ser objetiva, como así reconoce el secretario en su informe. Lo que me sorprende a mí es que a todos ustedes les parezca mal que nosotros cumplamos la normativa. Lo que nos sorprende a nosotros es que, oiga, por hacer un procedimiento que está arbitrado, regulado y establecido, seamos los malos de la película. Es curioso que ustedes, que son los que no justifican la urgencia, ¿no? No, perdón un momento. No, usted puede poner las alegaciones lo que quiera, igual que yo puedo poner las mías lo que yo quiera. El tema no es lo que pongamos cada uno. El problema es quién tiene o no razón. Por lo de pronto, que tampoco es, oye, a criterio del secretario la tenemos nosotros. Yo, oiga, que usted puede discrepar de ese criterio, como yo he discrepado en otras ocasiones del criterio del secretario, sin duda. Y esto puede tener el recorrido que se quiera, sin duda. Ahora, si ustedes creen que esto es urgente, es muy fácil. Voten que no y está, no pasa nada. A ese me entiendes. Ahora, tienen que ser conscientes de una cosa. Los responsables, ya se lo dije el otro día, de traer los temas, los que ustedes quieran, cuando quieran, de la forma que quieran, son ustedes. Nuestro solo es actuar en consecuencia. Es que parece que somos nosotros los responsables de que ustedes, su criterio de urgencia sea subjetivo. Oiga, parece que es culpa nuestra que tengamos un plazo para recurrir. Parece que es culpa nuestra que los argumentos que establecemos en el recurso sean contemplados en parte por el secretario. Lo que quiere decir que tenemos la razón. ¿Qué es lo que les cuesta a ustedes trabajos? A ustedes lo que les cuesta trabajo es tener la humildad de reconocer que se han equivocado, han hecho las cosas de forma no correcta. No digo mal, sino de forma no correcta. Fíjese, porque no quiero hasta dar el beneficio de la duda de que ha sido, pues oye, no, sin intención. Pero lo que en realidad es que las cosas son como son. Es sorprendente que nosotros, por cumplir la normativa, parece que somos. Todo lo contrario. Y ustedes, que son los que se la han saltado, a criterio nuestro, y oye, con criterio compartido en parte por el secretario, son los que tienen toda la razón. Y la culpa es nuestra. No, mire, la culpa es suya. Son ustedes los que convocan cuando ustedes quieren. Podían haber convocado para el día 13, 14, 15, 16, 17 o 19. Podían haberlo hecho como quieran. Lo hacen como les da la gana. Tienen todo el derecho y la potestad de convocar cuando ustedes quieran. Y el nuestro no podemos ni rechistar. Nos han convocado muchas veces a plenos donde, oiga, tenemos que cuadrar agendas y cambiar cosas porque teníamos temas comprometidos. Pero es lo que nos toca. Es lo que nos toca. Aquí nadie nos pregunta cuando se convoca un pleno si nos viene bien o nos viene mal. Nadie. No tienen por qué hacerlo tampoco. Es decir, no es algo que estén obligados. ¿Y qué pasa? Después que cuando ustedes lo hacen mal, la culpa es nuestra. Bueno, esto ya es el colmo, oiga. No vamos a hablar de ilegalidad. Es que estamos hablando de ilegalidad. Es que estamos hablando de que se ha cometido una ilegalidad. Y si no, mire, usted, si usted cree que no es una ilegalidad, es muy fácil. Vote a favor o vote en contra, vote lo que cree en consecuencia y defienda su postura. Si a mí no me parece mal que la defienda. Yo no le voy a criticar a usted nunca porque la defienda, fíjese. Ni voy a entender que tiene malos o melos. Esto, al final, es un tema administrativo de principios jurídicos que cada uno saca su interpretación y que al final alguien dirá quién tiene o no razón. Nosotros entendemos que la urgencia hay que justificarla. Por eso nosotros preguntamos antes de votar la urgencia a la alcaldía cuál era el motivo de la urgencia. Y fíjese qué curioso. Lo que se nos contestó es que porque ustedes es urgencia. No se nos dijo nada de lo que está usted diciendo aquí. Ahora, fíjese qué curioso, ¿eh? No se nos dijo nada. No, perdone, no se nos dijo nada, y está ahí grabado, ¿eh? No se nos dijo nada de todo lo que nos cuenta usted ahora. No se nos dijo nada. Lo único que no se nos dijo fue, para el equipo de gobierno es urgente. Punto. Es decir, o lo tomas o dos tazas. No. No. Oye, está ahí grabado, ¿eh? Está ahí grabado. Nosotros preguntamos y yo he preguntado es profeso por eso. Fíjese lo que le digo. Si les parece mal que sigamos el procedimiento, pues oiga, lo sorprendente es que, oiga, les parezca mal que hagamos uso de un recurso que nos otorga la ley, expongamos nuestros motivos, si tenemos la razón, les parece mal que nos las den. No, si ya entiendo que a ustedes les parece mal todo lo que hagamos nosotros. Y lo curioso es que los únicos responsables de que todo esto ocurra son ustedes, pero ustedes, oiga, la culpa es del PP. No, mire, la culpa es toda suya, por convocar como convocaron, con urgencia sin tener una urgencia fundamentada, como marca la normativa, jugándosela. Oiga, después la culpa es nuestra por hacer lo que debemos hacer, hacer cumplir la legalidad. No, oiga, esto es el mundo al revés. Son ustedes los que tendrán que justificar a los vecinos por qué las cosas no se hacen bien, no nosotros. Son ustedes los que tendrán que justificar a los vecinos si sus vecinos se sienten perjudicados o tienen perjuicio. ¿Por qué han hecho las cosas el día 13 y no el día 14? Fíjese qué sencillo. Convocaban ustedes para el 14 y no tenían ningún problema. Qué complicado. Qué complicado. Qué sencillo. Fíjese, nosotros presentamos el recurso el día 11 de noviembre. Aún hoy estamos esperando que alguien nos llame si es tan urgente e importante para decir, oye, mira, ¿cómo arreglamos esto? Nadie. Pues oiga, son ustedes los que deciden, los que siguen el sistema. Eso sabe qué implica? Que asumen ustedes la responsabilidad de acertar o equivocarse. Si se aciertan, bien, y si se equivocan, también. Pero asuman su responsabilidad, ¿eh? No nos pasen a nosotros la responsabilidad de que, oiga, es que esto lo urgente. No, mire usted, las cosas están reguladas. Y ya está bien de que las cosas nos aprovechemos. Entiendo que, oiga, tienen ustedes mayoría y lo vuelvo a decir, pueden ustedes convocar cuando quieran, poner el orden del día que quiera y hacerlo como quieran. Pueden o no, si quieren, consensuar o no. Es su libertad de hacerlo. Pero sean responsables y consecuentes con ella. Nosotros le hemos puesto unos argumentos, ¿le convencerán o no? Igual que a mí no me convencen los de sus recursos, ¿sí me entiende? Si esto es un tema tan sencillo como eso, y en otras cosas, o en la mayoría de las cosas que debatimos, en un porcentaje muy alto no coincidimos en muchas cosas, y no pasa nada. Ahora, nosotros presentamos y hacemos uso de un derecho que tenemos, que parece que a ustedes les parece mal. Argumentamos lo que nosotros entendemos que tenemos que defender, y parece que a ustedes les parece mal. El secretario nos da parte de razón en lo que ponemos, y también les parece mal. Y entonces la culpa es toda nuestra por hacer lo que legalmente tenemos que hacer. Ustedes no lo han hecho, y oiga, son los inocentes y los culpables. Bueno, mire, ya está bien. Ya está bien. Yo, sinceramente, creo que lo que les falta es humildad para reconocer, pues oiga, que tienen que haber hecho las cosas mejor. Fíjese qué sencillo es. Ten que ir rematando. No, ya remato. Ben, pois ora, como non deixa de aludir á intervención da alcaldía no pleno, vou intervir eu. Efectivamente, non expliquei en profundidade cada un dos puntos no seu momento, pero como ben dixo o concelleira do BNG e se fixo en cada un dos outros puntos, se explicou no propio pleno porque consideramos que cada un desos puntos debería de estar no pleno e porque eran urxentes. Escoitarlle toda a súa argumentación é bastante increíble, non? Porque eu non me dou tempo a contar todos os plenos extraordinarios e urxentes que hubo nos últimos anos. Xa no noso goberno hubo moitísimos. Por desgracia, tivemos que facer moitos urxentes, pero tamén, por suposto, no do Partido Popular. Plenos donde non se xustificaba absolutamente nada a urxencia e donde eran perfectamente aprazables para o día seguinte. Por exemplo, o 11 de xullo 2013, resolución de reclamacións de aprobación definitivas do orzamento 2013, algo que non ten absolutamente ningunha urxencia, que se pode facer 2 días despois sin ningún problema. Conta xeral correspondente ao exercicio 2012, en novembro, o 5 de novembro, aprobación dunha subvención nominativa, aprobación dun recoñecemento extrajudicial que nós tamén o levábamos, este foi no 2012. Bueno, hai infinidad de plenos que nunca ningún partido da oposición, nin o PSOE nin o BNG durante o goberno do Partido Popular impugnaron ningún pleno pola ausencia, nin tampouco o Partido Popular o fixo tampouco nos últimos anos. Isto significa romper unhas normas que estaban aceptadas de boa colaboración, de bo traballo entre os membros desta corporación. Non entendemos moi ben por qué. Todos sospeitamos e todos temos o pensamento de que hai un acordo nese pleno que molesta moitísimo ao Partido Popular e que detrás de todo eso está romper con todo o que se facía ata agora. Porque todos esos plenos son impugnables, porque é certo que a lei é moi estricta á hora de xustificar a urxencia. Ten que ser con un prazo indemorable e non coñecido porque incluso nos do POS, cando nós facíamos plenos de urxencia porque os problemas que hubo, que se levantaban os concellos de oposición e había que convocar no mismo día, incluso esos eran impugnables porque a data de finalización dese prazo era coñecida con antelación e, polo tanto, tiñamos a obrigación de ter convocado antes. Todos eran impugnables e nunca se impugnou nada. Pero é máis, hai motivos para impugnar tamén todos os plenos ordinarios que se veñen celebrando aquí nos últimos anos. Hai motivos. E nadie entrou nunca nese xogo. Porque é moi fácil decir agora o que está dicindo, de que todo é de que o fixemos mal, de que a culpa é nosa por non convocalo 2 días despois. A verdade é que todo ten a súa xustificación, non tiñamos por que explicalo, pero íbase convocar o xoves, non deu tempo, decidimos convocalo o venres, había un festivo polo medio que non contamos, bueno, non pensamos que fora un problema porque vimos que todos os puntos eran urxentes e non pensamos que o Partido Popular fora entrar neste xogo que realmente o único que fai é causar atrancos, porque aparte de todas as demoras que se van a producir agora en puntos para min, aí coincidimos creo que todo o goberno, o máis importante seguramente pois é o de servicios sociais. Pero para min tampouco é pecata minuta todo o traballo que temos dedicado concelleiros e concelleiras e a Secretaría do Concello, cando podíamos estar dedicando o noso esforzo a outras cousas, temos que estar centrándonos neste recurso que non conduce a nada, simplemente, pois, non sei, unha maneira de non aceptar a realidade que se dá hoxe en día na corporación municipal, que o goberno pois agora ten maioría e pode aprobar as dedicacións exclusivas que a lei lle permite e para desenvolver o traballo en favor de todos os veciños e veciñas. É lamentable, desde o noso punto de vista é lamentable que chegaran a esta situación e tiñan outras maneiras de facelo. Podían impugnar a convocatoria antes e nós pois podíamos tomar a decisión, pois mira, teñen razón, vamos a convocalo extraordinario e non urxente, sin impugnar a convocatoria porque en realidad, cando falamos da urxencia estamos falando un día máis, un día menos, pero realmente ahora o retraso é de máis de 2 meses, porque tenemos que facer o pleno para a semana e teremos que reiniciar todos os procesos, algúns aínda non sabemos moi ben como se van a resolver, como dos festivos, porque anulado aquel acordo, non sabemos aínda si ao ano que vén vai a ser festivo o martes de Nazareno e o martes dos Pincheiros, porque se non hai unha resolución en tempo se prorrogan os do ano anterior. Esperemos que non sexa así. Non sabemos si temos que reclamarlle á empresa que lle pagamos o recoñecemento extrajudicial, vamos a ter que volver a aprobalo, porque senón tería que volver á empresa, bueno, unha serie de cousas que son traballo de intervención, traballo de secretaría, traballo dos concelleiros e concelleiras, que veñen a retrasar, porque realmente aquí pode haber moito interés por parte do Partido Popular sobre defender a legalidade e todo o que queira, pero que desde logo non hai é o interés público. O interés público non é que temos que vernos forzados a anular ese pleno. Por suposto que podíamos votar en contra. Por suposto que podíamos votar en contra e podíamos arriscarnos a un contencioso pola parte do Partido Popular e visto no, pois na actitude que teñen, non vamos a facer eso, vamos a respetar, porque sí o consideramos sempre, como decía o noso portavoz, a decisión o informe de Secretaría. Non queremos ser un goberno enfrontado coa súa a Secretaría Xeral do Concello, ni moitísimo menos, e polo tanto vamos a aceptar esa decisión. Ten a palabra portavoz socialista. Ben, eu primeiro quería decir que cando se están falando de personas xóvenes con diversidade funcional que non poden acceder ao CAT, de verdade que non me parece motivo de risa. O sinto, pero o teño que decir, porque son temas bastante serios, polo menos para este goberno. Cumplir a legalidade. Entonces, por que entraron a debatir? Porque non dixeron en ese momento que isto non era legal, que non estabades de acordo coa urxencia, que non había desmotivada? Entrástedes a debatir en todos os puntos, votástedes en todos os puntos, hubo puntos que votástedes a favor. A verdad, non nos queirades vender algo que non é. Como decía hai un rato o alcalde, aquí hai un punto claro que é o que vos molesta, que se vai a aprobar, vos guste ou non vos guste, porque se vai a aprobar, pero a pena de todo isto é que o que non se vai a aprobar e o que se vai a retrasar é o beneficio dos veciños. E non nos bote a culpa a nós, e non nos bote a culpa a nós. Sí, é irresponsabilidade súa, sí, é o. Sí, que o é. É unha irresponsabilidade, porque isto é unha pataleta política. Vale, non é un interés do noso pobo e dos nosos veciños e veciñas. É unha pataleta política. Entón, como sabemos todos por onde queredes ir, non nos queirades vender outra cousa da legalidade de todo. E é abrir un debate, como decía antes o alcalde, que nunca se abreu, porque nunca pasou isto. Tanto cando gobernaba o Partido Popular como cando gobernou Nos Pobra solos, e este goberno tamén. Se viñeron facendo estos plenos e nunca se dixo nada. Que casualidade que ahora que este goberno ten maioría e pode facer as aprobacións sin problema, que casualidade que ahora entren nesto. Eu solamente vou a rematar dicindo que de verdad que me dá moitísima pena que por culpa dun capricho teñamos que retrasar cousas tan importantes como é o tema de servicios sociais. E me parece unha pena que ao final quen paga as consecuencias desto non somos nós, nin é Nós Pobra, nin é o BNG, nin é o PSOE. Son os veciños da Pobra do Caramiñal. Eles son os que van a pagar as consecuencias, por desgracia. Ten a palabra portavoz do BNG. Porque habería tanto de que falar. Vamos a ver. Eu, en ningún momento da miña intervención, porque aparte vostede se basa en decir que é legal o que vostedes presentaron porque presentaron un recurso. Claro que é legal presentar un recurso, aínda que na nosa alegación, nas nosas alegacións tamén di que si vostedes o que están dubidando é da urxencia, o que había que revogar, ou ao mellor o que había que recurrir era a convocatoria e non o pleno. Pero xa lle dixen que non me iba a meter en cuestións xurídicas que darían para outro pleno, quedarían para outro pleno. Pero eu si lle dixen que me chamaba moitísimo a atención de que o seu recurso que quer revogar a urxencia non estaba motivado porque non decían no seu recurso porque o PP considera que non é urxente. Seu recurso simplemente se limita a citar dúas sentencias, nada máis. E nós queríamos escoitar de por qué consideraban que todos os puntos que foran a ese pleno, porque verdadeiramente é o que decaen, que son os acordos que vostedes de maneira votaron que sí, decaen todos os acordos porque consideraban que non era urxente. A min que a día de hoxe diga que nese pleno non se manifestou punto por punto a urxencia é que me parece increíble. Increíble porque está grabado e calquer veciño pode escoitar que nos diferentes puntos se foi debullando cal era a urxencia. Entón non veña en plan demagóxico, non veña en plan de que vostede quer defender a legalidade, porque nin foi ilegal, nin é nada ilegal. Simplemente hai unha interpretación do que se considera urxencia. Porque incluso se falamos de legalidade, o informe do secretario desestima parte do seu recurso cando din que, según un artículo, pois vostedes se inculcaba, non podían ter información e non podía o dereito fundamental a debater. E se demostrou que vostedes debateron en todos os puntos, as cuestións que alí se levaban. E en todos os puntos, en ningún punto, manifestaron que non era urxente. Entón, Non me fale do que verdadeiramente aquí se interpreta, que non é cuestión de legal ou ilegal, o que é a urxencia. E sigo dicindo o mesmo, é dunha grave irresponsabilidade política, porque non conduce absolutamente a nada. A único que leva é a un prexuicio para todos os veciños, a un prexuicio. E cando nós falamos de urxencia, non estamos falando de abstraccións, non estamos falando de abstraccións. Naquel momento tiñamos dúas logopedistas no CAF. A día de hoxe hai tres, porque cando defendimos naquel momento que se estaba incrementando o número de usuarios, era unha realidade. Unha realidade. E naquel momento tivemos que facer adaptar un dos espacios que facía de almacén para ter o despacho de unha logopedista e que pudera atender a todos os rapaces que van ao CAF. Xa non falo dos que non van. Polo tanto, non fale de legalidade, fale de responsabilidade. E claro que sí, o irresponsable e o culpable ante os veciños é o Partido Popular. Perdón, salteime o turno de Charo. Como non? Sí. No, pero tienes que intervir ti, que me fixe un lío con... Bueno, no, tócalle ao Partido Popular agora entonces. Mire, yo no dejo de estar sorprendido de que al final ahora resulta que tenemos que nosotros justificar la urgencia. O la no urgencia. Mire, eso tienen que hacerlo. No, perdona un momento. Es que eso tienen que hacerlo ustedes. Quien tiene que justificar la urgencia es el gobierno, no nosotros. Quien tiene que justificar por qué hace así las cosas son ustedes, no nosotros, ¿eh? Es que esto ya es el colmo. Parece que tenemos que nosotros justificar. Oiga, que ustedes incumplen la norma y, oye, y justificar que la incumplen. Yo lo he justificado. Oiga, le vuelvo a decir lo mismo. Yo pongo mis argumentos. El secretario otorga o discrepa. En este caso, discrepa en unas cosas y otorga en otras. Pero ustedes son libres de decir, yo no digo que mi recurso sea ni ley ni nada. Yo solo he cumplido la normativa, que dice que la urgencia no puede ser subjetiva sino objetiva. Y ustedes en ningún momento, cuando se le preguntó cuál era el motivo de urgente, dijeron ningún. El único motivo que expusieron fue: a criterios de este equipo de gobierno esto es urgente. Punto. Si usted cree que eso es una causa objetiva, no, no me enseñe papeles. Si, eso está ahí grabado. Eso está grabado a las 9, a las 8:35 del pleno del día 13 de octubre. No, no. Hombre, que lo escuche quien quiera. Si nosotros lo único que hacemos es recurrir a la normativa que establece que podamos establecer este recurso, argumentando lo que creemos que tiene que cumplirse y quienes no lo han cumplido son ustedes. Y si esto les preocupa, lo que le tiene que haber preocupado es antes de hacerlo. Hacer las cosas bien, no hacer las cosas mal y echarle la culpa a quien le dice que las cosas están mal hechas. No, tiene usted razón. Discúlpeme, discúlpeme. No, no, discúlpeme, no, no discúlpeme por el tono, no se preocupe que en eso yo sí que pido disculpas, fíjese. No tengo ningún problema en cuando me equivoco pedir humildemente bueno, pues ustedes parece que no, es decir, siguen queriendo justificar lo injustificable que es haber puesto una urgencia cuando no han sido capaces de acreditarla. Y si lo hubieran acreditado, mire, no estábamos hoy hablando aquí de esto, ni estábamos votando esto. El secretario nos hubiera dicho que no porque estaba la urgencia totalmente acreditada. Fíjese que claro. Es que, oiga, parece que es que... Oiga, dígaselo a él. Oiga. No, yo no digo que sea, no, yo no digo que sea culpa de él. Mi responsabilidad es argumentar lo que tal y decir que eso no cumplía urgencia. Y yo he puesto mis argumentos. ¿Serán o no factibles? A criterio del secretario lo son. Oiga, pues no está, a lo mejor quienes se equivocan son ustedes, pero ustedes siguen diciendo que, oiga, pues no oiga nada, hagan lo que quieran. Le vuelvo a decir, su responsabilidad es convocar cuando quieran, como quieran, y hacer las cosas como les dé la gana. No nos pasen a nosotros la responsabilidad de las consecuencias de las cosas mal hechas, ¿eh? Es que parece que esto es el mundo al revés. Es decir, ustedes hacen las cosas como quieren, tienen su mayoría, y nos echan a nosotros la culpa de hacerlas mal. Joder, bueno, perdón. Esto ya es el colmo, a ver si me entiende. Esto ya es el colmo. No sé, mire, le recuerdo el pleno este de la ignominia, de no sé qué, que ustedes mismos nos propusieron a nosotros que hiciéramos esto. Fíjese lo que se dijo. No, bueno, ya sé que al final, mire, yo... No pasa nada. Oiga, no, aquí alusiones, no, es decir, aquí los tenemos todos... No, perdón un momento, aquí todos tenemos un orden, porque aquí lo único que siempre se les exige cumplir el orden es a nosotros. Y parece que aquí todo el mundo se lo puede saltar. Eso non é certo, pero bueno, eu solicito que se cumpra o tempo de intervención. Es igual, yo, mire, me es igual. Nosotros. Nosotros hemos cumplido con la normativa, hemos establecido y presentado un escrito diciendo lo que entendíamos que no era correcto, en parte se nos ha dado razón, y es lo que hay. Si les gusta, bien, y si no les gusta también. Oiga, voten en contra y hagan lo que ustedes quieran. Tuvieron tiempo, si quieren, mire, todo es tan urgente, tan importante haberlo hecho bien. Fíjese lo que les digo. Ahora no lo hacen bien y la culpa es nuestra. Es más, si una vez que se dieron cuenta que no estaba bien, tuvieron tiempo de haber convocado lo que quisieran. Fíjese, es que, oiga, y la culpa también es nuestra. No, podían haber convocado de nuevo el pleno, los puntos que ustedes quieran, o la urgencia de los que fundamentándolo y justificándolo. Es que, oiga, parece que somos nosotros los culpables de hacer que las cosas se funcionen. Igual que como dice el alcalde, oiga, la ley es estricta. Si es estricta, ¿por qué no la cumplimos? Es que reconocemos que la ley es estricta diciendo lo que tiene que decir, pero después nos la saltamos. Y la culpa es de quien después dice, oiga, nos estamos saltando la ley. Bueno, es que esto es el colmo. Oiga, si la ley es estricta, pues habrá que ser estrictos y decir, oye, mira, hagamos lo que tenemos que hacer. Y si no, esperemos un día. Es que, oye, parece que, no sé, uno se cansa de que al final ustedes siempre cometan errores de procedimiento, de gestión, y siempre se disculpa con todo y parece que la culpa es de quien dice que las cosas se hacen mal. Bueno, hombre, oiga, ya. Reconozcan ustedes que se han equivocado si quieren y si no, no, hombre pero no nos echen a nosotros la culpa y la responsabilidad de que las cosas se hayan retrasado, no, oiga, la culpa y la responsabilidad es de ustedes, que son los que tienen que hacer las cosas bien, son los que tienen que justificar. Yo no tengo que justificar porque no es urgente, son ustedes los que tienen que justificar dónde está la urgencia. Y a mi criterio, y a mi criterio no lo han hecho. Y el criterio del secretario tampoco, fíjese. Ya no digo que el mío, porque entiendo que usted me va a decir siempre que el mío no es válido, aunque lo tuviera, y sé que me lo va a decir, y lo entiendo, ya es una parte del juego político. Pero el secretario también entiende que no. Oiga, no sé. No sé. No. A lei é estricta e o que persigue é que os representantes da cidadanía teñan acceso á información e podan participar libremente, e eso está garantizado. Por desgracia, a aplicación das leyes a veces é subxectiva e interpretable, pero neste caso, como dixo a concelleira, debatiron as concelleiras, o dixeron as tres, en todos os puntos tiñan a información necesaria e tiñan moi claro o seu voto. Sobre todo no punto de discordia, tiñan moi claro o seu voto, non necesitaban máis tempo de información ni de nada. É curioso que non faga ningunha referencia a xustificar todos os plenos extraordinarios que fixo o Partido Popular sin nunca. Bueno, nunca non a veces se xustificaba a ausencia, pero todos eran impugnables, co cal aquí se veñen facendo malas cousas desde fai tanto tempo, pero solamente ahora é o momento de impugnar. E eu vou dicir unha cousa, evidentemente, foi responsabilidade nosa convocar como convocamos, pero a presentación do recurso é responsabilidade súa e as consecuencias de cada acto son as consecuencias que teñen. A consecuencia do noso acto foi pois a falta de información que puderon ter ou de tempo para preparar os puntos. A consecuencia de presentar o seu recurso son outras moitas moito máis graves. Ten a palabra a portavoz para pechar, por favor. Bueno, eu como pobrense preguntaríame que está pasando aquí. Eu, de verdad, si estuvera desde fora vendo esto, diría, pero que está pasando aquí? Porque é un pouco complicado, non? E ao final do que se tratou é que un goberno decide traer uns puntos considerando a urxencia destes, considerando a urxencia, non presumindo que non eran urxentes e traendo un pleno urxente, considerando a urxencia como puntos urxentes, e así é como se convoca o pleno. Esos puntos veñen, son debatidos por toda a corporación, porque creo que é importante aclarar esas cousas, donde participa o Partido Popular, incluso aprobando algúns dos puntos, temas tan importante e de tanta relevancia como o cambio do servicio de servicios sociales para unha nova edificación que se fai urxente para todos e para todas e que non é unha cuestión de un día antes ou despois, é dicir, é urxente porque é necesario que uns rapaces e rapazas que non poden acceder ademais por temas COVID ao centro de servicios sociais, pois poidan ter dunha vez por todas un lugar alternativo, vale? Para poder facer as súas actividades que estaban totalmente fora do sistema, non? E necesitan, de feito, ese apoio pedagóxico que bueno, levan anos tendo. Entonces, ante esa necesidade, coincide que hai que aprobar antes de que acabe o mes os días festivos do ano que vén, pois tráense todos os puntos a un pleno considerando desde o goberno que ese era uns temas urxentes e veñen, se debaten, hai un debate donde participa todo o mundo, se aproban os puntos ou non se aproban, se aproban todos, si non me equivoco,. E o curso marcha, ao final, pois vemos que se aluga o local para servicios sociais, está alugado, hai unha obra sobre ese local para que en breves, pois en menos dun mes, pois estes rapaces poidan pois xa recuperar as súas actividades. Para nós, desde o principio, foi un tema moi urxente. Vale? Tamén se aproban os días festivos, se aproban temas de dedicacións, se aproban distintos puntos. Evidentemente, podíamos traelo, telo traído o día seguinte. Claro, a xente di, pero por que non o traeron o día seguinte? É que lles pasa a esta xente? É que desde o principio, desde o primeiro momento, este goberno considerou que eran temas urxentes e que dentro do epígrafe pleno extraordinario urxente, pois tiña cabida. E hasta ese punto se está traballando e todo pois seguiu o seu curso. A sorpresa é que de repente vén un recurso do Partido Popular, se cuestiona esa urxencia. Nós nos sorprendemos e pois ante esa incertidume o secretario fai un informe e dice: "One, pois sí, podía ser que estos puntos son obxectivamente urxentes". Home, pois obxectivamente urxente é certo, non hai que acabar firmando unha cousa para mañán. Ahora, se de algunha maneira estes concelleiros e concelleiras implicou que non puderan participar, non tiñan información. Non, eso non. Todos os que estaban participando neste debate tiñan a información, debatiron, aprobaron ou non. Entonces, que sentido ten que o Partido Popular veña? Pois probablemente desgaste político ou teña, pois non sei, algunhas obxectivos. Evidentemente, este goberno podía non aceptar ese recurso, vale? Ou e o Partido Popular, ou mellor, ou non, ou sí, pois recurría a donde fora, non sei. Nós seguimos considerando que os puntos eran urxentes, pero é que non nos vale a pena todo iso. E non nos vale a pena todo eso. Para qué? Para qué meternos en temas de litixios? Vale a pena todo isto? Pois ao mellor para o Partido Popular sí. Nós, como somos persoas serias que sempre, sempre intentamos pois facer as cousas tendo en conta pois os criterios administrativos, porque ao final estamos gobernando este pobo, vale? Pois decidimos, bueno, pois iremos ao pleno e humildemente, digamos, pois vamos a aprobar isto, porque o Partido Popular quere que o aprobemos e vámolo a aprobar, evidentemente coa nosa abstención, porque para nós é incomprensible que todo ese traballo que se levou a cabo durante este tempo, estes 2 meses, todo o que significou, todas esas ilusións desa xente, deses rapaces e ese persoal de servicios sociais que está deseando cambiar de local, pois todo eso pois teña que frearse de algún xeito. Estamos aquí, vamos a aprobar esa proposta, supoño que cos votos co Partido Popular, coa nosa abstención, e ese é realmente o que aconteceu, non hai outro. E o ciudadano, cando vexa e nos escoite, pois escoitará isto. Nós consideramos que era urxente, seguimos considerando que é urxente, pero o Partido Popular decidiu que valía a pena pois vir aquí, facer un desgaste ao goberno, porque ao mellor esa é esa maneira, sí, pretender un desgaste que para min é incomprensible, porque ao final a consecuencia é ralentizar un servizo que realmente creo que obxectivamente, para calquera persoa que viva nesta vila é urxente, urxentísimo. Ben, pois antes de proceder á votación, eu quero agradecer o traballo de todos os concelleiros e concelleiras do grupo de goberno e especialmente o de Amparo Cerecedo e Estefanía Ramos, porque en todo este debate que tivemos dentro do grupo de goberno nunca puxeron por diante os seus intereses persoais e nos deron a liberdade plena aos demais de poder decidir en consecuencia, cousa que a veces non é moi doado. Eso é algo que lles honra e que quero recoñecer diante da veciñanza da Pobra do Caramiñal. Vamos a proceder á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. E apróbase con 5 votos a favor e 8 abstencións. Levántase a sesión. Está claro que non escribe. Gracias. Nada.